Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. A tropa de trapo. A abella. Milo, Que? ti veches cantas abellas hai hoxe no xardín? Vin, hai unha chea delas. Temos que andar contento, non nos vayamos molestar e que nos piquen. A min non me gusta nada que me piquen as abellas. Unha vez picoume unha no brazo e enchoume todo como unha pataca xigante. Grazas ás abellas temos flores no xardín. Sí, Se non fosen elas de flor en flor a apañar e esparexer o pole, non tiñamos flores. ai, vaya. Hola, abelliña, que tal estás? Ola. Que che pasa? Sei que xa vas cansa de ir de flor en flor. Non, o problema que teño é que non sei apañar pole. Ninguén me aprendeu a apañalo. Daquela, imos te axudar nós a solucionalo. Amigos, penso que temos un problema. Hai unha abella que non sabe apañar pole porque ninguén lle aprendeu. E por iso lle temos que aprender nós a apañar o pole. Xa, e se lle dá por picarnos, que pasa? As abellas só pican cando se ven en perigo, pero como nos dimos axudar, non temos que ter medo de que nos pique. Equipo! Preparados todos para axudarlle a nosa amiga nova? Sí! Decidimos que chimos botar unha man. Desde agora vas ser a abella máis rápida a apañar pole. Só que aínda non temos nin idea de como imos facer. Avisádeme cando os saibades. Vou xogar para o xardín das flores. Espera por min, Mumu, que vou contigo. E se lle ensinamos utilizando un exemplo? Que idea máis boa, Alfred! Iso! Entón imos facer como que somos abellas e imos de flor en flor apañando pole. Collemos un pouco de pole da man de Mumu, outro pouco da de Rita e outro pouco da de Olga. E así ela ve como se fai. Abelliña, hoxe vas a aprender algo novo, ven connosco. Abelliña, ti queda con Milo mentres eu o preparo todo. Rita, ti vai para o fondo, xusto detrás desa pena. Un pouco máis á dereita, 2 pasos atrás. ¡Perfecto! Mumu, ponte 4 pasos á túa dereita. 1, 2, 3, 4. Aí está. Ti, Alfred, ti xa estás de maravilla aí no medio. Estupendo. Estamos preparados. Abelliña, está atenta ao que faga Olga. Vai! A ver, viches a Olga ir voando e tocándolle na man a cada un? Iso é o que tes que facer ti. Ir de flor en flor e apañar o pole que hai en cada unha. Ai, pois nada, abelliña. Viche lo doado que é? Só tes que voar de flor en flor. Agora tes que facer ti o mesmo. Vas voando de flor en flor, tocas a man e despois voas para a seguinte, entendido? Creo que sí. Ademais, Olga puxe un pouco de pole en cada man para que o apañes e o leves nas patas mentres voas. Estás pronta? Sí, estou pronta.
Moi ben, abelliña, agora vai ao pé de Alfred. E agora vai un da Mumu. Que sorte! A abelliña ven xa a apañar o pole. Que pasa se a abella pensa que son unha flor? A ver se me vai polinizar. E que pasa se me pica? Milo dixo que non me ia facer mal. Pero como me pique, enfádome. Cando chegue vai ser mellor que agache a man para que non se me achegue. Pero se fago iso, vais enfadar ela. E entón pícame fixo. Cando chegue, vai ser mellor que fuxa. Xa case está aquí, que medo teño. É un lisco. 1, 2 e 3. Unha abella! Ai, socorro! Acudídeme, por favor. Hai unha abella que me quere picar. Mumu, non escapes, que a abella só quere o pole. É amiga túa. Estou ben segura de que en canto me vire, aproveita e pícame polas costas. Non sexas parva, Mumu, as abellas son amigas nosas.